acción, a segunda foi espectacular, en fin. 2-0, mesmo resultado que Nordes Deportivo B. E os dous goles no equipo de Nacho marcados por Nacho, o dianteiro asinado esta temporada do Negreira, que leva marcados os tres goles no campeonato do seu equipo. Este é o primeiro e non perdas, Óscar, o segundo. Que acción na que interveñen ata seis xogadores do Ordes. Todo xira en torno a Padín, sí, curiosamente. Unha xogada moi combinativa, con moitos xogadores participando, con toques de calidade, un regate espectacular e o remate. Bonito, bonito este gol de Nacho, o 2-0, a sentencia a prol dun Ordes que así estreou o seu taboleiro de triunfos.